imaxes ao baile, as imaxes son del, creo que ten bastante mérito en poder ofrecer esta conferencia con estes medios. En primer lugar, o que vamos a facer é demostrar que o Porto Apostoli era un porto dos máis importantes en Galicia durante a Idade Media. En segundo lugar, que neste Porto Apostoli chegaban peregrinos porque non había un lugar onde acollelos. En tercer lugar, que existe tamén unha simboloxía moi grande relacionada co xacobeo. Pero antes é conveniente explicar que a peregrinación, isto non está xa ben fora. Sí. A peregrinación, ainda que o cristianismo chega á Península Ibérica por o norte de África no ano 90, como religión oficial o cristianismo é no século IV, en tempos do emperador Teodosio, a peregrinación é un fenómeno anterior ao descubrimento da tumba do apóstolo, de tal maneira que a xente naquela época, antes do cristianismo, xa peregrinaba aos filisterres, como forma de purificación, como forma de expresar o sentimento. A peregrinación aos filisterres é un camiño de ida e un camiño de volta. Entón, nesa época, o que vai a facer a Igrexa, unha vez que se descubren os restos do apóstolo de Santiago, é aproveitar esta corrente de peregrinos. O fenómeno urbano en Noia, antes do Porto Apostoli, comeza con estes dous castros, o castro da Barquiña e o castro de Taramancos. O que sucedeu aquí é exactamente igual ao que sucedeu en Santiago. En Santiago, onde hoxe en día é a Praza de Cervantes, ali había un castro. Logo, máis tarde, a carón dese castro, onde hoxe en día ocupa toda a catedral e as prazas que rodean a catedral, ali houve unha mansión romana, que se chamaba a Segonia. Cando os romanos cae o Imperio Romano, esa mansión é abandonada e pouco a pouco vais a construir unha vila a partir do descubrimento dos restos do apóstolo. Aquí non hai dous castros. E estes dous castros, un deles, sobre todo seguramente da Barquiña, durante a época do Baixo Imperio, vai ir transformando pouco a pouco nunha vila romana. Un arqueólogo de Noia, que foi fundador da Real Academia, e lá de Beobarzo descubriu aí capiteis e símbolos dunha ocupación romana. E tamén sabemos, por historiadores romanos, que a esta vila romana, que está a orillas do Tambre, teña tres nomes: Noega, Noela, Noeta. Solamente o nome cambiaba por a segunda consonante. Máis tarde sabemos que cando se funda o mosteiro de Tosos Outros, lá por ano 1134, aparece o nombre de Nógia. É dicir, que pouco a pouco o nome vai evolucionando até que en maio do ano 1121, mediante unha cesión de terras que lle conceden a Xalmíz, aparece o nome de Antonio Urraca Xalmíz, aparece o nome de Noia. Entón, hai unha evolución urbana que pouco a pouco vai ir transformando en esta zona no Porto Apostoli. Bueno, boas noites tamén a todos e a todas. Pretendemos ao principio, esta introducción é un pouco contextualizar xeográficamente e históricamente como estaba o tema da costa galega, e sobre todo da ría de Bruxenea, no momento en que aparece o sepulcro do apóstolo e a partir de aí como aparecen as peregrinacións. Entón, neste contexto, está esta imaxe aí na pantalla que pretende ilustrar un pouco que cando entran os musulmáns na Península Ibérica no ano 711, entón os musulmáns destruen o reino godo existente hasta ese momento na península e os reinos cristianos se van a protexer no norte, se van ali a illar e eles se van a considerar os sucesores dese reino godo. Entón, nese momento, en Galicia non hai un poder forte, nin galego, nin os asturianos consiguen dominar ese territorio e os musulmáns non lles interesou, por as circunstancias que foran, instalarse aquí. O que facían eran racias de rapiña para apoderarse dos tesouros
e nun ataque rápido desaparecer. Entón, nese momento, o que sucede en Galicia é que se está nos primeiros décadas do século VIII, o que vai a suceder é que Galicia está como en terra de ninguén. Nin está en poder dos musulmáns, nin está en poder do reino Astur, nin os galegos teñen un poder forte para dominar este territorio. Entón, se a esa inseguridade producida por a falta dun poder forte en Galicia, lle engadimos que na costa os normandos son un perigo constante, un ataque constante, entón temos as claves de por que o comercio e máis a pesca prácticamente vai ser unha actividade que desaparece da zona costera e se refuxian as poboacións no interior ante ese medo, ese perigo que ven polo mar en forma de vikingos que penetran con as súas velas nas rías galegas. Ese temor enorme que fai construir torreóns para prender lume e avisar da súa chegada, pois impiden o normal desenvolvemento económico da zona costeira, tanto na pesca como no aspecto mercantil. Por conseguinte, o que vai a pasar é que algúns dixeron, hasta fai pouco, que a desaparición da actividade pesqueira na costa era total, pero nas últimas investigacións están ponendo de manifesto que iso non foi tan así, senón que o que sucedía era que a actividade pesqueira se desenvolvía en aqueles momentos en que a perigosidade vikinga diminuía. E iso era principalmente no inverno. No inverno, os vikingos parece que se retiraban, a costa galega é unha costa dura, unha costa perigosa, e ese momento aproveitaban as súas poboacións para volver a actividades pesqueiras. E no verán, que era o momento máis favorable para a pesca, tiñase que retirar outra vez. É dicir, non hai unha desaparición total das actividades pesqueiras, e aquí na ría de Muros e Noia seguramente tampouco. Pois ben, neste contexto, no século que estamos falando, a principios do século IX, aparece en Santiago o sepulcro e aparece as peregrinacións, aparecen xa as primeiras viaxes a Galicia a visitar esa tumba dese apóstol que aparece en Santiago. Entón, o que vai a suceder, polo tanto, é que as peregrinacións a Santiago van a ter lugar tanto por terra como por mar. Entón, está claro que as peregrinacións para chegarse a Santiago van a chegar polo mar tamén e van a aproveitar a actividade comercial para embarcar outros peregrinos en dirección a Santiago, polo tanto. E, simplemente, para introducir o tema de Xerardo, por que sabemos, hai algún documento que nos diga que había actividade comercial pesqueira na ría de Muros e Noia antes do século XII, antes da fundación por vontade real da vila de Noia e posteriormente da de Muros? Pois, sobre todo, hai dous feitos que veñen a sinalar que iso era así, que había aquí algunha poboación, algún pobo pesqueiro xa anterior ao 1168 en que se funda Noia. Dous feitos, a expedición de Darwin e a pena de naufraxio. A expedición de Darwin saía de Darwin en portugués no 1947, en maio, e depois de unha navegación moi corta de 7 días. Hai que ter en conta que a peregrinación por mar desde Inglaterra ou dos mares británicos a Galicia tardaba unha semana. A peregrinación por terra tardaba unha estación. Os peregrinos chegan aí ao Tambre e sabemos por dous cronistas que veñen con eles, son 200 barcos, miles de personas, un chamase Osborne e outro chamase Arnolfo. Os documentos que deixaron ben sea na Universidade de Cambridge e no mosteiro de Douai en Francia, contan que ao chegar aquí ao Tambre peregrinaron e chegaron a Santiago o víspera de Pentecostés. Logo, esos peregrinos estiveron a Santiago
volveron ao río Tambre e logo máis tarde seguiron a viaxe porque iban cara aos santos lugares. Pero esos peregrinos que chegaron ao río Tambre, a praia da Barquiña, onde estaba o castro da Barquiña, onde estaría a vila romana, por onde foron a Santiago? Habría camiños naquela época? Pois, no principio, é levado a pensar que non, porque os camiños en Galicia son do século XVI, XVII. Pero si hai camiños de época xa prehistórica. Vemos aí, por exemplo, que hai unhas momos en Vilaverde, e vemos que hai un castro, que é o castro de Altamira. Tanto as mamos como o castro indican lugares de paso. Todas as mamos de Galicia están sempre ao lado dos camiños. E os castros tamén están en lugares de control do territorio. Se agora pulsamos a seguinte tecla, podemos ver exactamente como os peregrinos foron por un camiño e ese camiño seguramente era este, pasando por as mamos de Vilaverde, pasando por o castro de Altamira. Entón, dá a impresión, no principio, que eles non, por onde irían, tamén queda preto o mosteiro de Tosos. É dicir que estes peregrinos, unha vez que volveron por ese camiño, seguramente por ese camiño, que en moitas partes coincide, que eles chaman hoxe en día o camiño real, unha vez que chegaron outra vez de volta, foron ao Porto, tiveron un encontro co arzobispo do Porto que os convenceu para que participasen na conquista de Lisboa do ano 1147, que logo é contada na novela de Saramago, Historia do cerco de Lisboa. Outro acontecemento que nos achega a idea de que aquí podía haber establecementos pesqueiros anteriores á Fundación Real de 1168 é o tema da pena de naufraxio. Que é isto? Pois, como sabedes, a vila de Noia pasa o rei funda a vila de Noia e inmediatamente lle accede ao bispo de Compostela. Entón, lle outorga o fuero de Compostela e nese documento aparece unha cousa interesante para facernos a idea de que aquí pudera haber esa actividade antes da fundación, que é o declarar abolido os costumes que había hasta aquel momento na costa entre a Coruña e Padrón, polo cal, se os barcos naufragaban, os señores da terra tiñan dereito a apoderarse de todo o que ali podían coller. Bueno, pois, no fuero otorgado a Vila de Noia, en 1168, decláranse abolidos eses costumes. E, polo tanto, o que están a dicirnos é que antes da fundación xa había por aquí tránsito marítimo, que había naufraxios e que había xente que iba a facerse con eses bens. Declara abolidos a pena de naufraxio, lle chaman iso, e, ao mesmo tempo, sinala que para todos aqueles navíos que tiñan porto destino no porto de Compostela, que era especificamente lle dá o rei ese nome. Volvemos á inseguridade. Esa actividade desenvolvíase nunha inseguridade grande. Esa inseguridade tivo unha influencia notable nas fundacións urbanas en toda a costa galega. Evidentemente, o perigo era grande e, polo tanto, ninguén se arriscaba a facer unha fundación con idea de pervivencia que dera lugar a unha cidade. A inseguridade vai dar lugar a vai ter moitísimas consecuencias no desenvolvemento urbano de Galicia. Unha, por exemplo, que din os historiadores, ou algún historiador polo menos, é que Santiago non sería Santiago de Compostela sin a existencia dos vikingos na costa, porque a sede de Iria é trasladada a Compostela precisamente por un ataque da piratería vikinga que se teñe que refugiar en Compostela e despois o bispo de Compostela pide que a sede arcebispal que pase a Compostela. Por lo tanto, outra serie de acontecementos teñen lugar en relación ca inseguridade e hasta que Selmírez, o arcebispo Selmírez, vai a ser capaz xa no século XII de acabar co problema ou acabar bastante co problema, non definitivamente, pero sí en gran parte, a creación de unha serie de construcións
para evitar a chegada dos vikingos. Por exemplo, a Santiago, a construción das torres do oeste, o Castellum Onesti, que é rehabilitación ou reconstrucción, máis un engadido, de un Castellum Onesti anterior levantado por orden do bispo Cresconio, quen morre aí precisamente defendéndose contra un ataque vikingo. É dicir, Selmírez non só fixo as torres do oeste para impedir que polo Ulla chegaran a Santiago, senón que foi capaz de facer construir unhas atarazanas para construir unhas embarcacións que a modo de frota que expulsara ou que pudera evitar os ataques. En ese momento podemos decir que xa poden establecerse entidades urbanas na costa, cando a costa parece prácticamente pacificada. Estas entidades urbanas, como dice Pedro, coinciden con unha época onde a monarquía feudal é máis forte, porque hai dos grandes reis, os últimos dos grandes reis de Galicia, que son Fernando II e Alfonso IX. Para situarnos no tempo, Fernando II é o rei que concede a Carta Pobre de Noia no ano 1168, e tamén é o rei que consagra o Pórtico da Gloria. Foi a persoa que lle dou 100 maravedís de ouro ao ano ao mestre Mateo para acabar o Pórtico da Gloria. O renacemento urbano ven, en principio, precedido por que xa había as vilas episcopais, Santiago, Ourense, Lugo, Montañedo e Tui. Logo veñen as vilas, que se crean tamén nesta época, que van paralelamente polo camiño francés, Portomarín, Palas de Rei, Azúa, Melide, e logo aparecen estas 12 vilas. Son 12 vilas que se crean en esta época, na época destes grandes reis. E tamén xurden, porque a parte de seguridade, a parte da seguridade que dice Pedro, e dous reis fortes, é un momento onde hai unha mellor agricultura. Non se pode crear unha cidade se antes non hai uns excedentes na agricultura e a xente que vive na cidade non ten por que traballar no campo. Por que hai máis rendimentos? Pois porque se usa, por exemplo, o cabalo en vez do boi para tirar o arado, porque o arado é de rodas, porque hai unha mellor rotación, porque hai unha mellor selección de cultivos. En todo eso, esa riqueza agrícola dá lugar ao renacemento urbano. Fóndanse estas todas cidades, que son as primeiras cidades as máis antigas de Galicia, desde o punto de vista histórico. E o fundador destas cidades son estes dous reis, Fernando II e Alfonso IX. Como dato curioso, Alfonso IX, o último rei de Galicia, é o rei que por primeira vez na historia da humanidade, recoñecido pola ONU, convocou as Cortes en León no ano 1188 como representación do povo, da nobreza e do clero. En esa época, a través dos documentos que se chaman decretas, que están resguardados no mosteiro en San Isidoro, na igrexa San Isidoro de León, consideran que é o primer paso do que logo sería a monarquía parlamentaria. O pai deste rei, Fernando II, é o que asina a Carta Pobre. E esta Carta Pobre, como dato curioso, asinou no ano 1168 en Lugo. E o rei morreu 20 anos máis tarde, no ano 1188, en Benavente. Pois de constancia de historia, o documento está na catedral, no tombo da catedral, e o rei está enterrado na capela das reliquias. Este é o documento, unha parte deste documento, é onde se dice eso tan curioso que se crea unha vila, un burgo, esa vila o rei Fernando II já concede ao arcebispo de Santiago, Pedro Contestei, lle di que esa vila será del e dos seus vasalos e dos seus descendentes, e iso será así hasta as Cortes de Cádiz, que se hasta o ano 1812, e nos di, os habitantes de Noia, que a partir dese momento somos unha terra privilegiada no sentido de que nos poden, digamos, defender os arcebispos de Santiago cas súas armas. Ao mesmo tempo, iso leva consigo dunha serie de consecuencias, que os arcebispos de Santiago elixen os alcaldes de Noia, elixen o mordomo que é o encargado de cobrar os impostos, e elixen os xueces. Pero o que nos interesa aquí é que no momento desa Carta Pobre dice que se crea esa vila, ese burgo, para restaurar o porto apostólico. Que significa eso? Pois significa que o rei
crea unha vila porque a anterior, o Porto Apostoli, que é descendente daquele castro que se transformou en vila romana, que logo se transformou en Porto medieval, quedou ou esmorecido, ou alagado, ou simplemente, como di algún investigador da Universidade de Santiago ou da Catedral, pois un incendio pudo acabar con ele. Ese era un porto polo cual o señorío da terra de Santiago exportaba os produtos da terra de Santiago, logo veremos cales, e importaba os produtos. Pero se o que nos dá a nós esa categoría de portos apostólicos. E o rei, estes dous reis que fundan estas cidades, a Noia é a única que se fala de que é o porto apostólico, o porto que está preto de Santiago. Nesta época, numerosos barcos durante a Idade Media de Noia, todos estes barcos que teñen esos nomes, navegan por todos os mares de Europa. Costa traballo pensar que barcos de Noia en esa época poden chegar a Dinamarca ou que poden chegar a todo o Mediterráneo. Pero hai pouco apareceu unha tesis doctoral que demostra que, por exemplo, se miramos este mapa, e sempre se pensou que durante a Idade Media o comercio de Roma con Inglaterra se realizaba a través dos portos que hai ao sur do Mediterráneo de Francia por os ríos franceses. Era unha forma doada de levar todos o que se exportaba e o que se importaba. Unha tesis doctoral sobre os castros que aparecen na zona de Pontevedra agora demostra que aquí hai materiais procedentes de Roma no século IV e III desta era, é dicir, 1000 anos antes de que se fundara Noia prácticamente, e que tamén en esta zona aparecen materiais cerámicos de Aquitania e de Inglaterra. É dicir, que nos últimos momentos da cultura castrexe, cando o Imperio Romano ainda non esmorecera, en Galicia había comerciantes romanos que se dedicaban a exportar desde Galicia viño a Inglaterra e viño a Roma. É dicir, se nesa época é posible que haxa navegación, pois, 1000 anos máis tarde, pois é moito máis doado. E a prova é que en este mapa aparecen nomeados 64 lugares del sur de Inglaterra que sabemos que deses lugares saían barcos cargados de peregrinos rumbo a Galicia. Sabemos de onde saen os barcos, sabemos como se chamaban e que material levaban. Levaban peregrinos e levaban mercadorías. Os peregrinos viñan sempre acompañados, normalmente, quen organizaba a expedición era un crego. Levaba os peregrinos que tiñan que pagar unha cantidad, non podían quitar moeda, e navegaban hacia os portos galegos. Mugardos, Ferrol, Coruña, e, presumiblemente, tamén navegaban cara a Noia, porque xa navegaban en tempos de Darwin no 1147, porque en Noia había dos hospitais que acollían peregrinos. Sabemos, por exemplo, que hai un rei inglés, Enrique VII de Lancaster, que foi o último rei da dinastía Lancaster, que é un dos protagonistas de unha obra de Shakespeare, que lle concede un permiso especial aos peregrinos para vir a Galicia no ano 1434, que casualmente o ano 1434 é cando se consagra a iglesia de San Martiño de Noia. O Francisco Mendoza consagrou esa iglesia nese ano, que era, non se acordan que nos dixo o Consello, que era ano santo. Logo, máis tarde, nos dixeron que era o segundo ano santo de Compostela, pero agora, do ano pasado, novas investigacións demostran que a iglesia de San Martiño se consagrou no primeiro ano santo. En ese ano, 3000 peregrinos saíron de Inglaterra cara a Galicia. Supoñamos que algúns vendían por Noia. Ben, cal é o motivo do éxito da fundación de unha vila como Noia no ano 1168? Pois porque en algún caso algunhas das fundacións reais fracasaron
e incluso algunha tiveron que mover o primitivo emprazamento para un máis aceitado. Por que a Vila de Noia, neste caso, a súa fundación foi un éxito? Pois foi un éxito por distintos motivos, sobre todo por dous, penso eu. A costa galega é a parte máis occidental de Europa, é un finisterre que está exposto sempre a un mar bravo, perigoso. Nos documentos falase sempre de costa sucia e de Galicia, sin embargo, ser unha zona de respiro entre dúas rutas que son fundamentais. A ruta mediterránea que sube hacia Europa ou a que desde Europa do Norte e do Báltico baixa ata o Mediterráneo. Por tanto, Galicia constitúese, por tanto, nunha zona de respiro tamén para eses navegantes. Pero nesa costa tan batida e tan perigosa, cheas de baixíos dos que falan os navegantes, cheas de lugares onde se pode naufragar, sobre todo se falamos dunha navegación de cabotaxe próxima á costa. Entón, había unhas zonas que a natureza sin ninguna actividade humana facía que esa costa perigosa en principio se tornara unha costa moito máis agradable, que eran as rías. E a ría de Muros e Noia é o primeiro gran entrante para os que veñen do norte do mar na terra. E, sin embargo, dos que veñen do sur cara ao norte, constitúe a última das rías grandes para ir á navegación do norte. Pois, aínda con eso, non sería unha explicación suficiente poñer un emprazamento pesqueiro, un emprazamento con desexo ou con vontade de pervivencia nunha ría, senón que escollen o lugar máis interior da mesma, é dicir, o seu fondo, un lugar de esteiro, que en principio parecía inaxeitado para a navegación, pero aqueles barcos naquel tempo, ese era un lugar ideal para chegarse, sobre todo para os conocedores da ría, porque unha ría, e sobre todo os que navegan, saben que é complicada se non tes un coñecemento da mesma suficiente, porque ademais cambia cada ano, ou con cada temporal, o mar de fondo cambia, as corrientes do río e da ría pois van alterar eses fondos e faise a veces perigoso se non tes coñecemento. Pensemos no banco da Misela en Testal, por exemplo. Se non o coñeces, pois quedas ali arriba e tens que calcular tamén as mareas. Por conseguinte, o fondo parecía que desde o punto de vista da navegación actual, pois parecería inaxeitado. Pero, sin embargo, eso foi un factor sumamente favorable, porque eso evitaba precisamente esa perigosidade que había na costa, pois os vikingos, aínda que hai documentación da piratería musulmana que ataca a creva xa no século XII, pero para chegar ao fondo de Noia había que ter un coñecemento grande, se non podías quedar ali no ataque co cambio de marea. Entón, hasta o século XVI podemos dicir que ese porto de Marea funcionou de maravilla. O que pasa é que a partir do século XVI a navegación utiliza embarcacións de moito máis porte e, por tanto, volvese máis inaxeitado. Pero o fundamental, penso eu, non é só que fose un porto moi protegido cando se funda no século XII, senón que Noia constitúe un lugar, un punto de rotura de carga de dous sistemas de transporte diferentes. O sistema marítimo, que chegan os barcos por mar hasta o fondo da ría, e un sistema terrestre, que é o camiño dos que falaba Xerardo, o camiño de Santiago, que fixeron os de Darwin, que nun día de camiñada permite estar en Santiago de Compostela. Iso vai a ser a clave, esa posición nodal, esa posición central, esa posición de converxencia das vías terrestres e, ao mesmo tempo, a rotura entre vía terrestre e vía marítima que permite unha navegación e un transporte de mercadorías de dentro a fora e de fora a dentro. Iso vai a ser moi importante. Esa, para ir un pouco enfilando o final da charla, diríamos, e agora, na actualidade,
si pensamos en calquera persoa que viase a Noia ou a ría de Muros a Noia, que vestixios atopa de todos eses tempos ou de todas estas cousas que estamos aquí relatando da importancia como Portus Apostoli de Noia ou do papel que ten a ría con Santiago, a vinculación, o vínculo, o vencello que ten a ría con Santiago. Pois, por exemplo, pensemos que no urbanismo, no entravado urbano dunha vila como Noia, o que está ao lado do mar nos está falando casi sempre da relación de Noia co camiño, cos peregrinos e con Santiago. Noia tiña unha muralla poderosísima que a fai gracias á intervención dun arcebispo. Don Berenguel de Lendoira concede a Noia o privilexio de exención de impostos durante uns anos para construir unha enorme muralla. E, ademais, esa muralla tiña portas monumentais. Pois ben, a porta que dá ao mar, a principal porta que recibía a xente que viña por mar, recibía o nome de Porta da Peregrina. Segundo, na parte posterior da porta aparece unha virxe peregrina, vestida con todos os elementos da peregrinación. Pero é máis, o camiño principal de Noia na actualidade aínda, que atravesa o Burgo medieval, vai desde a Porta da Peregrina á Porta da Vila. É como un eixe que traza todo o entravado que se vai realizar en torno a ele. Pois ben, o primeiro tramo dese camiño, desa vía principal da localidade urbana que será Noia, chámase Rúa da Peregrina. Entraban por aí, polo tanto, os que viñan por mar, Porta da Peregrina, Rúa da Peregrina, entraban na fortaleza do Tapal. En esa fortaleza do Tapal, que existía antes incluso da muralla de 1320 de Don Berenguel de Lendoira, estaba a Torre dos Arcebispos. Nada menos, a representación física do poder de Santiago de Compostela. E ao lado, o Pazo Arcebispal. Entraban nesa praza e iban á igrexa. E na igrexa escoitaban a misa. E ali, despois de escoitar misa, saían por a continuación desa Rúa da Peregrina hacia o Cantón e hacia a Porta da Vila. E antes de tomar definitivamente a saída cara a Compostela, que enlazaba esa vía, pois mercaban unhas cunchas do peregrino que se tiñan ali na Rúa dos Cuncheiros, que fabricaban esa cuncha do peregrino. Por conseguinte, aí temos que o entravado urbano xa reflectía tamén toda esa relación con Compostela e as peregrinacións. Bueno, aí o tendes un pouco máis claro para que vexades un pouco como era esa chegada ca ponte medieval como vía de entrada do outro lado da ría, a Rúa da Peregrina. E, bueno, nos documentos que aparecen relacionados con esta época aparece por unha parte o Hospital do Santo Espírito, e vedes que unha das cousas que dice que é un hospital para atender aos peregrinos. E logo, en este outro documento relacionado con outro hospital, aparece que é para atender a jubileos. Normalmente, en esta época, debían chegar moitos peregrinos a Noia a través do mar. Quedamos que tardarían desde Inglaterra somente 7 días. Entón, había dous lugares de acollida: o Hospital de Santo Espírito de Fora e o Santo Espírito de Fora. Sempre se fala de que recibían jubileos, os romeros. En esta época había tamén un lazareto, e estes son os dous hospitais: o Hospital da Fora, onde únicamente se conserva hoxe en día o arco con unha serie de símbolos relacionados con a peregrinación, e que cando se derrubou, creo que foi no ano 1981 aproximadamente, pois se conservou a porta que lle dá o que está no Salón de Actos, onde aparecen os símbolos todos relacionados con a peregrinación. E logo hai outro hospital, que é o Hospital de Adentro, que está situado na Rúa do Curro,
e tamén é un hospital que naquela época atendía non solamente aos peregrinos, senón tamén atendía aos pobres, atendía a xente que estaba de paso, pero que son dous edificios interesantes para ver a relación que había nunha vila pequena como Noia co mundo da peregrinación. Porque, sin dúbida, ao ser este o Portos Apostoli era un lugar de todos os portos que había o máis preto de Santiago. Entón, se xa no 1147 chegaba xente desde Inglaterra, e tendo en conta que unha gran parte da peregrinación tamén era marítima, porque non é o mesmo peregrinar durante 7 días que peregrinar durante 3 meses, pois non cabe dúda que nesa época Noia tiña que ser un lugar importante, porque ademais Noia converteuse no Castel Gandolfo, que é o lugar onde veranean os papas de Roma, esta vila que está cerca de Roma, converteuse no Castel Gandolfo dos arzobispos de Santiago. Noia no Tapal vivían os arzobispos. Sabemos que, por exemplo, un arzobispo aprendera no Tapal, sabemos que un arzobispo morreu no Tapal, sabemos que un arzobispo, Lope Mendoza, foi un arzobispo moi importante, o que construiu San Martiño, era un dos arzobispos máis importantes que tivo en Santiago. Tenemos o arzobispo Berenquel de Andoira, que era unha vila onde pasaba unha gran temporada os arzobispos que vivían no Pazo do Tapal. Entón era unha vila que estaba moi unida a Noia. Entón, como consecuencia deso, Noia pouco a pouco foise transformando nunha vila importante e unha das máis importantes dentro do que era o territorio de Santiago. Nesta igrexa de Santa María Nova demostra esa vinculación de Noia con Santiago. Foi construído por un arzobispo francés, Berenquel de Andoira, e conserva no cementerio aproximadamente 500 lauros, e entre elas esta que chamamos ao lado do peregrino, onde aparece un peregrino, popularmente coñece así un peregrino, onde que abaixo ten uns instrumentos de un carpinteiro de Ribeira, pero que ten o corpo vestido co hábito de un cofrade de unha cofradía que había en Noia, e que ten o hábito, con conchas de peregrino. Ten unha vinculación de Noia ca peregrinación. Outra vinculación que se pode ver é a través da cantidad de laudas que hai, que é o símbolo da vieira. A vieira está un símbolo que está relacionado ca peregrinación, porque os peregrinos, en Santiago, como sabedes, había unha rúa que se chama a Rúa dos Concheiros, que tuvo un pleito co arcebispo de Santiago, que montaron ali comercios de conchas, porque era un monopolio que tiña a catedral. Hubo un pleito e acordouse de que aqueles comerciantes que tiñan montada o negocio das conchas o podían manter, pero non podían crearse novos negocios. A concha é un símbolo da purificación, é un símbolo da vida. Sabedes que é o famoso cadro de Botticelli, onde nace Simonetta Vespucci dunha vieira, que é o símbolo tamén do sexo femenino, e que se populariza tanto por o Camiño de Santiago que incluso en Francia coñece co nome de Concha de Santiago, Coquelás de Santiago. Bueno, o Vencello, polo tanto, de Noia de Santiago é total, e dende a mesma Fundación Real, pois o poder arcebispal vai a controlar a vila, da que van a ser vasalos os seus habitantes, por suposto. E privilexios, fueros, construción de iglesias, construción de pazos, a construción dunha muralla, como dixen, moi poderosa. Todo iso é por mor dese vencello entre Noia e Santiago e o interese que teñen os propios arcebispos en que Noia sea unha vila floreciente, porque era bo para os seus intereses desde o punto de vista económico, para eles, para o rei, e, polo tanto, favoreceu ese vencello coa construción de múltiples edificacións. Pero, ademais, os propios arcebispos quixeron quedar retratados nas pedras da vila para que a memoria dos habitantes estivera presentes. Por exemplo, en Santa María Nova aparece no tímpano da igrexa a figura de Don Berenguel de Lendoiro, o seu promotor, digamos. Na igrexa de San Martiño aparece a figura do arcebispo Lope de Mendoza, tamén o seu promotor. E, ademais,
a veces non aparecía a súa figura, pero aparecía a súa sinatura. Por exemplo, o arcebispo Fonseca, na parte superior dunha das portas que daban acceso a través da muralla a vila, ou no hospital de adentro, pois Rodrigo do Luna tamén deixa aí a súa sinatura. E como eso, tamén en escudos, dos cales San Mariño fixo un estudio moi interesante na revista Alameda que fala de todas estas cousas relacionadas con Compostela que aparecen na heráldica noiesa e, polo tanto, están aí presentes aínda hoxe cando paseamos polas rúas da vila de Noia. Unha das referencias máis curiosas relacionadas coa peregrinación é con Santiago, esta escultura que está dentro, que é de Santiago Apóstol, e vedes aí a igrexa de San Martiño. A igrexa de San Martiño foi construída no ano 1434. O arzobispo que a consagrou é un arzobispo que a consagrou nese ano porque hoxe en día está considerado como o primeiro ano santo. Se hoxe en día necesitamos casi unha conferencia para explicar eso, pero como sabedes, en un principio o ano santo nace no ano 1122 a través do Papa Calixto II, que lle concede a Santiago a categoría de cidade santa, dado que este Papa Calixto II era pariente de Raimundo de Borgoña, que estaba casado con Doña Urraca. Esta igrexa do ano 1434 ten tamén o mérito de que hoxe en día se consagrou nese primeiro ano santo, pero iso acaba de demostrar hai pouco, porque a secuencia sería que no ano 1122 Calixto II lle concede a Santiago a categoría de cidade santa e despois no ano 1179 outro papa que se chama Alexandre III lle concede ao arzobispo de Santiago, que foi o mesmo arzobispo que consagrou o Pórtico da Gloria, unha bula, a Reale Eterna, por a cual lle confirma o privilexio de concedido por o Papa Calixto II. Novas investigacións, se explicará nas novas xornadas de Noia, demostran que todo iso é falso e que en realidade esa bula non existeu, foi unha invención creada dentro da Iglesia de Santiago. Iso confirmado hoxe en día por os historiadores que traballan na Catedral de Santiago. O que se fixo foi unha copia burda, pero como non sabían que copia facer, a partir do ano 1500 crearon un documento falso e ese documento falso chamaronlle unha bula. Pero en realidad todo iso é unha mentira piadosa contada por os arcebispos de Santiago. Lope de Mendoza é o primeiro arcebispo de Santiago que convoca o ano santo, o primeiro ano santo, no ano en que se consagra San Martiño, no ano 1434. E vedes aí o apóstolo de Santiago, o nome de San Jacobo, o nome dele en latín, e con unha serie de vieiras que son o símbolo da peregrinación. Aí vedes o pórtico con Santiago, con esa cruxa de vieira, e esos son onde tantos símbolos que aparecen en Noia que relacionan a vila de Noia ca peregrinación. Non somente por o feito de ser o porto apostólico, tal como traía naquele documento asignado na Carta ao Povo do ano 1168, non somente por os dous hospitais que había a donde chegaban os peregrinos, porque nos documentos dos hospitais sempre se di o mismo, que os hospitais son para recibir romeros, jubileos, extranjeros, peregrinos. E estes peregrinos que aparecen nos documentos, lóxicamente, se viñan por mar, que só tardaba 7 días, a onde viñan? Pois, lóxicamente, o porto máis preto que lles chegaba era o porto de Apostólico, que dende ali, en un par de unhas horas, poñese Santiago. Que non podían ir por Padrón, pero o porto de Padrón quedou moi pronto areado. E como consecuencia disso,
os barcos normalmente viñan a portos apostólicos. E no portos apostólicos, aparte de que xa sabemos que viñan os peregrinos de Darwin, aparte de que sabemos que o lugar de importación e exportación de Santiago, os peregrinos chegaban normalmente ao porto de Noia. A prova de que chegaban tamén é que cando Felipe II vende Noia a uns xenoveses e lle quita ao porto de Noia esas rendas, o porto de Noia queda esmorecido e durante un século prácticamente a poboación de Noia desaparece. Daquela creva é posible que ainda non nos recuperamos agora, porque foi unha desgracia. Das milleiros de persoas que viven en Noia apenas quedou nada. Entón, gracias aos tres elementos, por unha parte o porto apostólico, por outra parte os hospitais e por outra parte todos estes símbolos que aparecen, da igrexa consagrada por Marcos de Santiago, a igrexa de Lope de Mendoza, as Lavas, onde se pode demostrar a vinculación que había entre Noia e Santiago, entre Noia e a peregrinación, Porto de Compostela. Bueno, para rematar xa, afirma o dito popular que todos os camiños conducen a Compostela. Bueno, todos os camiños menos o de Muros de Noia, porque nos mapas oficiais non aparece por ningún lado, de ninguna maneira. E resulta bastante paradóxico que logo de un cuarto de século, dende aquel publicitado Xacobeo do ano 1993, en que empeza esta fiebre dos camiños a Santiago, que desde aquel momento se foron incorporando novos camiños a aquel primitivo camiño francés. Sin embargo, hai unha invisibilidade total da ría de Muros e Noia en calquera destes mapas oficiais ou documentos oficiais que fagan relación ao camiño. Sabemos que hai dous tipos de razóns que poden justificar isto. Unhas son históricas e outras son políticas. As históricas están claras. Ningunha localidade de Galicia, salvo Padrón, salvo Pontevedra e salvo a Coruña, teñen máis documentación que Noia. En todos os casos é raquítica, falta moito por investigar, falta moito por revolver ainda na documentación. Ningunha outra localidade, ningunha outra zona costeira de Galicia ten máis fundamentación histórica para justificar unha ruta de Noia-Muros, porque claro, aquí falamos de Noia porque a charla era sobre Portus Apóstolos, pero non falamos de Muros, que tamén é unha localidade arcebispal desde o ano 1299. Por conseguinte, toda a ría era dos arcebispos, toda a ría enteiriña. Solamente houve un breve período de tempo de 13 anos en que era compartida unha parte de dominio real e outra de dominio arcebispal, pero a partir de 1299 era toda a ría do arcebispo. Por lo tanto, somente son cuestións políticas por unha serie de circunstancias. A ría de Muros e Noia non tivo capacidade de presión suficiente ante as autoridades da Xunta de Galicia e non logrou ata agora incorporarse a esas rutas. O día que logren facelo desde o punto de vista político, as razóns históricas están claras que non serían obstáculo de ninguna maneira. Por conseguinte, a ría toda é a que ten que reclamar un feito de xustiza. Debían ir todos unidos a reclamar que apareza dunha vez xa recoñecido o papel protagonista da ría de Muros e Noia nos camiños tamén a Compostela. E nada máis, moitas grazas por a vosa presencia e por a vosa atención. O tema da historicidade do camiño, non queda dúbida, na primeira parte das jornadas de Xerardo e máis de Pedro, que dispoñemos duns datos podemos considerar contundentes en canto á existencia de Camiño de Santiago na ría de Muros e Noia. Un poquinho para complementar o seu traballo, que levan aquí os seus anos aportando, que iso é moi importante, aportando sempre o tema da historicidade. Pois hoxe temos connosco a
Mario César Vila, vale, este é un historiador, arqueólogo igualmente, hoxe está aquí un poquinho para complementar traballos, digamos, porque Mario foi o encargado de facer un documento de historicidade no consulto do Camiño de Santiago, Río Muros Noia hasta Santiago. Entonces, bueno, é un documento que hoxe por hoxe foi presentado Patrimonio de Galicia dentro dunhas pautas moi exixentes que pide a Xunta de Galicia para chegar a ese gran objetivo que temos desde fai anos e que despois de que termine Mario a intervención pois intentarei explicar un poquinho tamén na segunda parte da xornada un tema de historia pero casi na parte moderna, o traballo un poquinho que se leva facendo para o tema da oficialización do camiño. Por lo tanto, bueno, perdón? Que non se queda. Non se me oye. O micrófono ou faz máis alto. Bueno, pues falo máis alto. Non sei se non me oichedes nada, empezo. Bueno, pois subo un tono de voz, porque, bueno, eu aquí agora estaba oindo ben, o que pasa é que non pensedes que prestaba atención, Bueno, empezo de novo agradecer a Xerardo, Pedro, a súa labor en canto aos traballos feitos todos da historicidade do camiño. Eles levan moitos anos aportando, palabra importantísima no tema da oficialización do camiño, aportar. Eles presentaron fai un momentiño os estudos que levan facendo durante moitos anos relativos ao Camiño de Santiago. En parte deses traballos entendo que foron utilizados por Mario César Vila, historiador, arqueólogo, que foi encargado de desenrolar un documento de historicidade como así nos exixía a Xunta de Galicia no procedimento tan exixente que nos está a someter para a oficialización do camiño. Entón, como reiteraba anteriormente, Mario César vai explicar un pouquiño toda a documentación que recopilaron, todo o traballo que fixeron, e posteriormente, bueno, intentarei explicarvos un pouquiño, evidentemente, por parte dunha asociación despois completo, que somos moi pequeniños, pero, bueno, estamos aí intentando tamén a oficialización do camiño, entón vai ser un tema, digamos, de historia casi moderna, o que leva pasando nos últimos anos para conseguir o tema da oficialización. Entón, nada, deixo-vos coa exposición de Mario César Vila, espero que disfrutedes, nada máis. Moitas gracias. Eu xa me presentou Fran. En primeiro lugar, quero agradecer a organización poder estar esta tarde aquí presentando unha escolma, un resumen do noso traballo. Por favor, se non se me escoita atrás, pois comentádeno, porque, bueno, sí que me gustaría que se quedara suficientemente explicado cal foi o noso traballo. Pois agradecer, como dicía a organización, que hoxe podamos estar aquí. A verdade é que despois da exposición que fixeron Pedro e Xerardo, pois dicir que queda máis que justificado, desde o punto de vista histórico, a entrada de peregrinos polo que é a Ría de Muros e Noia. Eso pensamos que é algo que ninguén a día de hoxe, con un mínimo de coñecemento histórico, pode discutir. Evidentemente, nos, por así dicilo, vivimos moito dos vosos traballos, a verdade que uns traballos moi rigurosos, científicos, moitos anos de traballo. Nos decir que, inda que hoxe este aquí eu presentando este resumen, dicir que nos formamos parte dun equipo. Eu os estou representando aquí a un equipo máis completo, non son o único autor deste documento, este é un documento colectivo. Ademais, nos como arqueólogos, historiadores e como técnicos de patrimonio cultural, que o que facemos moitas veces os arqueólogos na nosa faceta de historiadores, pois temos que abranguer traballos a maiores do que a propia disciplina arqueolóxica ou de historiador. É dicir, poder traballar con outros especialistas, como en este caso, no que hai, xa vedes no proxecto, todos os investigadores e profesionais que traballamos, donde hai arquitectos,
hai urbanistas, hai historiadores, hai arqueólogos, e o que facemos é traballar en equipo, porque un encargo destas características non é un encargo doado, non é un traballo fácil. Nos, durante os anos que levamos traballando, pois tivemos a sorte de participar noutros proxectos nos diferentes camiños de Santiago, principalmente pois, o francés, portugués, a Vía da Plata, a que entra por Ourense, e o camiño do norte, non? O camiño, bueno, tamén o camiño de Coruña-Ferrol. O interesante de poder traballar en equipo é que nos permite moitas veces pois entender aspectos que igual individualmente non somos capaces de ver, non? Sobre todo en termos de paisaxe, en termos de configuración histórica do que os camiños, as rutas de paso, etc. Xa para empezar, dicir que, bueno, o noso traballo centrouse na recompilación e análise da documentación histórica do camiño de peregrinación de Santiago de Compostela dende a Ría de Muros en Ollo. O que fixemos foi unha recompilación desa documentación. Estes traballos, desgraciadamente, non temos todo o tempo do mundo que quixéramos ter para desenvolvelos. Non se trata dunha tese doutoral, trátase dun traballo que pretenda recopilar esa información e xustificar desde o punto de vista histórico, arqueolóxico e paisaxístico pois esa historicidade, non? Dentro dese traballo nos tivemos varias reunións pois, coas asociacións, con representantes políticos, con representantes locais, e tamén sí que pedimos ao principio pois, tamén colaboración, é dicir, aquelas fontes que a non se nos puderan escapar porque non temos tempo de abranguer toda esa documentación ou todos esos datos, pois tamén lo solicitamos a vos, non? A xente, a vosos representantes que coñecedes mellor a zona. Dentro dese traballo, o que fixemos pois, foi analizar datos históricos. Que fontes empregamos? Pois as fontes documentais, publicacións e referencias, aí os vosos traballos fundamentais, entre outros. Tamén fixemos traballos de arquivos, de bibliotecas e inventarios. Traballamos moito tamén coa cartografía histórica. A cartografía histórica nos dá unha información moi importante, porque é documentación que temos do pasado sobre por onde iban esos itinerarios, que puntos, que fitos están marcados nesa cartografía e como foi evolucionando os camiños e como foron mudando. Os camiños non son sempre, digamos, estáticos, sino que os camiños mudan en función das necesidades, en función dese cambio que hai na paisaxe. A fotografía histórica, que é fundamental, aquí, aparte do que son fotografías que podemos ter de carácter pois máis puntual, por exemplo, as que víamos antes preciosas, non? De Noia, desas entrada ao que a vila e demais, recurrimos moito ao uso da cartografía aérea e histórica, principalmente, teríades oído falar da fotografía do voo americano do 1956 e 1957, onde se fai unha fotografía pois, do Estado moi amplia e moi detallada e que para os nosos estudos é fundamental. Sobre todo en Galicia é moi importante empregar esa fotografía, xa que para ben ou para mal non sufrimos unha industrialización moi grande e en certa medida esa fotografía recolle pois o que a paisaxe rural e tradicional prácticamente que quedou fosilizada dende séculos, moitos séculos anteriormente, non? Esa fotografía nos permite ver en detalle pois esa configuración da paisaxe antes de que sea parcelarias e antes de que se desenvolvan as grandes vías de comunicación que a día de hoxe pois seccionaron o país por todos lados, non? Autovías, AVE, etc. Tamén empregamos o uso da toponimia e microtoponimia. Durante estes traballos pois, tamén tivemos a sorte, a grata sorte, sorpresa de atopar microtopónimos que descoñecíamos ou que na cartografía actual xa non aparecen en planos antigos e que nos falan pois, de fitos, de puntos que nos poden indicar pois, ese uso como camiño desde épocas moi antigas. Tamén empregamos aplicacións telemáticas como vídeos, webs, etc. para poder complementar mellor o noso traballo.
somos arqueólogos, falaban antes Pedro e Xerardo do uso das rías en época antiga, e ben, eu nese sentido pois tamén teño que dicir que a miña tese doutoral pois abrangueu o que é o estudio das rías baixas en época antigua, ese comercio que falábamos, e a verdade é que é impresionante, conforme vamos tendo máis datos, a importancia do comercio antigo do noroeste peninsular, con zonas tan alonxadas como é o que é o Oriente Próximo, zonas pois de Palestina, zonas do actual Túnez, zonas de Turquía, que están mandando en época antiga materiais ao noroeste. Chegan aquí as nosas rías. Principalmente estudamos materiais das rías de Pontevedra e de Vigo, principalmente relacionados cas salazóns de época romana, e tamén dese redistribución cara ao norte, cara ao Atlántico, non? A Torre de Hércules, ese faro, único faro que conservamos de época antigua actualmente, ese elemento patrimonio humanidade, que está marcando tamén ese tráfico intenso que hai entre o Mediterráneo e o Atlántico. Como dicía Xurxo Souto, nós vivimos aquí ao pé da maior autovía, que é o mar. Nós non estamos desplazados, sino que temos a sorte de estar no epicentro do que é o comercio dende época antiga. E as rías cumplen esa función da que se falaba antes, son puntos de cabotaxe natural. Nos íbamos en barco, non precisamos ter un porto no que atracar, se íbamos unha ría. Temos esas fotos antigas, esas imaxes, ilustracións moitas veces que vemos os barcos como recalan próximos ao que é a costa, desde as praias, todos recordamos, sobre todo vos que sodes da costa, como se, por medio de botes, se trasvasaban esas mercadorías á costa. Hai outro dato moi interesante que no entendemento do camiño medieval, do camiño moderno entre Muros, Noia e Santiago e Compostela, que é ese uso que hai das rías cara ao interior. Sabemos que a principal vía de comunicación en época romana é a vía 19, que como sabedes unía as cidades de Braga, Lugo e Astorga, e ese eixo, a parte da perloca marítima, non esa vía secundaria que vai polo occidente, pola costa, como digo, ese eixo principal que a vía 19 se articula dende a costa cara ao interior polo medio das rías. Polo medio das rías e a nivel terrestre polos seus vales. Temos, no caso de Padrón Pontecesures, a entrada pola ría de Erousa, polo Esteiro de Ulla, no caso de Pontevedra pola propia vila, onde podemos a día de hoxe, se vamos a Pontevedra, ver na Ponte do Burgo esa entrada con un miliario sacado in situ, nas excavacións hai ben pouco. No caso da ría de Vigo, pois en Redondela temos numerosos restos romanos, entre Redondela e Arcade. A parte, aí confluye o cambio, máis ou menos, o cambio de convento, coincidiría co cambio de convento entre o Bacarense e o Lucense, e vemos como estas rías están cumprindo esa función de entrada cara ao interior. E como víamos antes, Santiago, antes de ser Santiago, é un Amancio en época romana, é un punto da vía 19 onde se fai parado, os restos que están debaixo da catedral de época romana se o indican, é dicir, temos un aglomerado secundario, un punto de parada nesa vía que unía Braga con Lugo, e para chegar dende Noia, pois, evidentemente, habría que ter unha vía, un camiño que se empregaría xa previamente en época prehistórica. Aquí neste mapa é unha captura que sacamos do Plan Básico Autonómico, onde cada puntiño que vedes aí é un xacemento arqueolóxico. Aí temos mamas, temos castros, temos tamén elementos medievais, aparte de outros que podan ser de carácter arquitectónico ou etnográfico, pero estudando en detalle, se fixéramos veríamos que temos unha cantidad de mamas e castros que van xalonando pois ese camiño. O camiño non se inventa, evidentemente, na Idade Media. O camiño se usa, a xente usa ese camiño para acceder, pois como digo, dende a costa cara ao interior. E as propias rías, nesos vales que se articulan, son zonas de paso naturais, é dicir, non se inventan os camiños ex novo, como dicimos, sino que son empregados durante moitos centos de anos, incluso milenios, non?
Hai unhos anos tivemos a sorte de excavar en Vigo, nas salinas, debaixo das salinas romanas, excavamos as salinas e debaixo tivemos a sorte, como digo, de facer o vaciado dese solar, e a 13 metros de profundidade localizamos madeiras, troncos sin restos de actividade antrópica. Esos troncos que cubrían a parcela, que estaban 13 metros por debaixo do nivel do mar, foron analizados, fíxoselle a proba do carbono 14, nos diron 8.000 anos de antigüedade. Que quere dicir? Nos interpretamos esos restos en relación con outras informacións que hai da zona feitas por edafólogos e arqueólogos, chegamos á conclusión de que as rías, en época entre o cambio do mundo paleolítico ao neolítico, hai aí un cambio brusco de tempo, e as rías nese momento eran vales, non eran rías, sino que temos a esa profundidade, temos un uso como un bosque. A especie, bueno, a título de curiosidade foron todos carballos, pero nos está indicando que 13 metros por debaixo do nivel do mar, pois ali temos a ocupación como un val dese espacio. Ese espacio, pois, bueno, xa, como digo, en época prehistórica recente, xa co cambio climático, pois, ese deseo pois, provoca que as rías se vayan enchendo de auga e que se configuren como as coñecemos ata hoxe. O interesante é que, bueno, en época romana vemos que o nivel do mar sería moi semellante ao que temos agora, non? Polo nivel das salinas que nos están marcando máis menos ese nivel de costa. Ben, pois o que queremos chegar con esta introducción é que efectivamente temos unhos camiños que se están utilizando desde antigo e que despois, co paso do tempo, pois digamos que se construen, se oficializan e son os que se van utilizar para chegar dun punto a outro. A cuestión que tampouco hai só un camiño, eso todos debemos ser conscientes que para chegar aos sitios, pois o que se fai, pois evidentemente, é buscar as líneas máis curtas, pero tamén a veces pois se utilizan camiños en función de diferentes circunstancias. Ás veces nos interesa ir polos intereses que sexa de parroquia en parroquia. Por exemplo, si nos dedicamos a algunha actividade comercial e queremos vender cousas. Ás veces tamén nos interesan camiños de longo percorridos, que se chaman. É dicir, ás veces en vez de baixear a cada aldea, que nos interesa pois, chegar dun punto a outro a longa distancia, é igual o que nos interesa ir pola serra, ir pola parte alta, porque así evitamos pois, ter que baixear, que podemos avanzar nunha xornada moito máis de que si vamos pois, polos núcleos rurais. No cal, aí temos que entender que esa paisaxe pois, vai mudando e que tamén a vamos empregando en función das nosas necesidades. Así foi ao longo da historia da humanidade. Bueno, nos o que fixemos foi o estudio dividido en partes históricas. Esta primeira parte introductoria dedicada á arqueoloxía, pois, un pouco resume isto que acabamos de comentar agora, e xa metidos en época histórica, en época medieval, pois o que estudiamos foi esa proximidade dos portos de Muros e Noia á cidade de Santiago de Compostela. É dicir, eso que se comentaba na anterior presentación, esa escasa distancia, apenas de un día camiñando, 2 os 1, se se quere, non? É dicir, son os puntos, se cabe, máis próximos, con Padrón, non? No que podemos chegar dende o mar ata Santiago. De aí a súa importancia como punto de recalada dende o exterior polo mar. É moi importante entender isto porque o comercio na antigüedade, en época medieval, ata aí prácticamente nada, se facía principalmente por mar. As rutas terrestres, a parte de ser lentas, son perigosas e non permiten o transbordo de mercadorías pesadas. Nun buque podemos enchela de ánforas, podemos enchelo de tonéis, podemos enchelo do que queiramos. Nun carro o uso e a capacidade é moito máis limitado e é moito máis lento. E aí que realmente o mar este o que están marcando as vilas que están na costa e as cidades é unha serie de puntos de recalada. En época antiga e en época medieval en boa parte, non, ata que avanza a navegación, se fai o que é
un comercio de cabotaxe, é dicir, en todo momento estamos vendo a línea de costa. Eso nos evita, pois, ter riscos, estar ben orientados, pero tamén iso exixe un coñecemento desa costa, non? Pero digamos que é unha maneira de poder chegar a puntos non xanos dun xeito non perigoso. Ademais disto, pois, ese tipo de navegación o que permite é que, bueno, vayamos controlando as xornadas, podamos facer, pois, ese percorrido dunha maneira organizada. E, efectivamente, un dato interesante que tamén se falou antes é que do sur cara ao norte, Muros e Noia como última das Rías Baixas, pois é o último punto antes de chegar ao Golfo Ártaro, si se quere, a zona de Coruña, onde sí que se pode, hai zonas onde se pode recalar, pero digamos que é o último punto para poder facer esa travesía. Que interesante, pois tamén que Muros e Noia son centros de redistribución de mercadorías e personas, é dicir, esos son os dous portos que van servir de enlace entre o interior e a costa. Configuración en época medieval das vilas de Muros e Noia, xa se falou antes de que estas vilas, pois, é en época medieval cando realmente collen a entidade que van ter no futuro, e mantemento de vías de comunicación entre Muros e Noia e Santiago ata o século XIX. Perfectamente está atestiguada eses itinerarios pola cartografía. Logo tamén, desde o punto de vista histórico, pois temos esa presenza no século XIV do Templo da Virxe do Camiño en Muros, coa presencia de romeiros de Inglaterra e dos Países Baixos. O itinerario, a problemática e liñas de investigación. Evidentemente, falamos antes, hai varios camiños e así o recollen as diferentes cartografías que temos de diferentes momentos. Nos o que fixemos foi analizar todas esas cartografías, digamos, a nivel macro, a nivel grande, e logo o que fixemos foi facer zoom, digamos, ir ao detalle e intentar delimitar eses camiños e bueno, no noso traballo principalmente nos centramos na parte histórica, como digo. Que fitos se consideramos tamén a hora de analizar esa documentación? Pois temos que contar con elementos arquitectónicos, con elementos etnográficos, por exemplo, as pontes. Donde hai unha ponte, hai unha vía de comunicación, hai unha zona de paso, e estamos vendo como comerciantes de zona de Noia, de Muros, ás veces, pois, o que están facendo é arranxar pontes que están no centro de itinerario, non? Que non están na súa, digamos, área de influencia, evidentemente a súa área de influencia porque son interesados, non, en reparar esas pontes, ou, por exemplo, tamén temos diferentes igrexas ou diferentes núcleos que nos están dando información dese uso como paso obligado. Dentro da documentación histórica que xustifica esa presenza de peregrinos en época medieval, pois xa se falou aquí da escuadra de Dartmouth, esa escuadra que en Noia para ir ata Santiago, esas laudas, esa documentación medieval, esos fitos históricos que nos están falando de importancia para o arzobispado e para a peregrinaxe de Noia, eses hospitais, xa, como digo na anterior presentación, xa se falou detalladamente deles, e no caso de Muros, pois, por exemplo, o Santuario da Virxe do Camiño, do século XV, o Hospital de Lazarados, probablemente xa existía no século XIV, e o Hospital de Pobres, que foi fundado no 1418 por Diego Rodríguez. En época medieval tamén temos un dato histórico moi interesante, moi curioso, que fala do viaxe de Pietro Cherini, que é un comerciante que desde o Véneto, desde Venecia, o que tiña era contactos co que é o norte de Europa, os países nórdicos. El facía, sabedes aí, ese mapa, pois, unha travesía que xa un pouco recupero que falamos antes, non? Ese contacto entre o mundo mediterráneo e o Atlántico nos está indicando que isto é algo habitual, non é algo puntual, sino que esa ruta que xa en época antiga temos perfectamente documentada polos materiais arqueolóxicos
en época medieval se reforza. E aquí o que estamos vendo que é algo habitual e que tamén a nivel arqueolóxico estamos vendo. Por exemplo, nas excavacións, sobre todo de zonas costeiras, vemos como aparecen cerámicas do que é a zona dos Países Baixos, cerámicas inglesas, e evidentemente cando estes materiais chegan aquí é porque nós tamén estamos mandando cousas afora, non? Ben, pois este comerciante ten unha viaxe bastante atropellada, con problemas, e recala no porto de Muros, e o que decide é facer unha peregrinaxe a Santiago, pois, bueno, tamén para invocar ao apóstolo que lle axude no seu periplo. En época moderna, pois temos tamén a presencia de peregrinos franceses que son apresados polos seus da vila e reclamados polo arcebispo en calidade de peregrinos. Xa tamén, entrando un pouco na análise cartográfica, temos este plano precioso, non, de Pedro Teixeira, que xa nos fala pois, toda esa visión que se fai desde a costa, son planos costeiros, non, entendidos dende o mar, pois, desa configuración da ría, como Muros cumple máis un papel de porto exterior, con maior calado que Noia, e Noia pois, tamén pois, como porto abrigado, e bueno, vai servir pois, para esa entrada tamén de peregrinos, e que aparte destes dos portos temos que entender toda a comunicación da ría a través de embarcadoiros. Recordaredes, bueno, ata non hai moitos anos, pois a presenza de embarcadoiros para trasladar persoas, animais e produtos dun lado ao outro, e que a ría nese sentido, as rías baixas, é dicir, todas en principio, en época antiga, medieval e moderna, pois o que terían sería un tráfico moi intenso deses embarcadoiros para cruzar dun lado a outro da ría e unir pois, vilas e puntos e núcleos máis pequenos. Temos que tamén ter en conta a viaxe de Fray Martiño Sarmiento de 1745, onde xa se citan unha serie de puntos e lugares. Evidentemente, o que fai é indicar pois, a súa viaxe por onde vai pasando, pero bueno, é unha información moi interesante porque nos está indicando cales son esos núcleos que se están empregando nas viaxes, non? Outro mapa tamén moi interesante, o de Cornide de 1762, onde el fixa pois, o paso entre Santiago e Noia a través de San Xusto de Tososoutos, Urdilde, e logo fai unha proposta polo vello camiño de Fisterra nunha das súas variantes. O mapa de Tomás López, que recolle a proposta de Cornide e amplía ese detalle, empeza a colocar pois, máis localidades, máis núcleos, ríos, pontes, etc. Tamén o de Domingo Fontán, que é o gran cartógrafo de época moderna, non? Domingo Fontán, como sabedes, foi un grande cartógrafo, un dos primeiros que fixo unha cartografía con métodos xa claramente científicos, e as súas cartografías presentan moitas novedades con respecto ás anteriores, xa non só desde o punto de vista técnico, sino tamén porque recolle de maneira moi detallada pois moitas vías de comunicación que ata agora non estaban recollidas polas anteriores cartografías. A de Claudio Coello, do Dicionario Madoz, xa de época contemporánea. Vemos detalles, por exemplo, como esos mapas o que se vai facendo é recoller a información anterior e recopilando. E, por exemplo, un documento moi interesantísimo é o proxecto da Estrada Noia de Celedón Uribe de 1867, onde ese proxecto recolle os puntos donde esa vía de comunicación afectaba pois, a camiños, a núcleos, etc., por onde era cruzada. Non? Aquí xa é un proxecto de enxeñería, co cal xa temos unha información moito máis precisa, e que, bueno, pois, todo isto pois, nos axuda a comprender como se configura ese territorio e ese camiño. E, bueno, xa por último, para que virades dende unha captura bastante amplia, pois a fotografía do ovo americano. Aquí, evidentemente, non temos detalle, pero o bo desas follas é que, se ampliamos, podemos ver perfectamente camiños, podemos ver ríos, podemos ver núcleos, castros que, por exemplo, agora están prácticamente invisibilizados pola presenza do eucalipto ou afectados por
polas construccións que se fixeron posteriormente. Este tipo de ferramenta é moi boa porque todavía se conserva. Aquí, como dicía antes, a paisaxe rural galega está nun momento onde estaba cuidada, onde o rural estaba vivo, non había abandono do que do monte como temos hoxe, e a configuración da paisaxe tradicional se entende perfectamente. O cal, como digo, esta aplicación que está de uso libre para todo o mundo dende o Plan Básico Autonómico da Xunta de Galicia, pois nos axuda a comprender moi ben como era a configuración da paisaxe tradicional ata época relativamente recentes. E isto é un resumen do traballo que fixemos e moitas grazas pola vosa atención. De seguido, voume presentar primeiramente e de seguido farei unha pequena aportación, digamos, un pequeniño complemento, porque unha exposición de Xerardo, unha presentación de Pedro, presentación de Mario César. Eu sou o presidente da Asociación Amigos do Camiño, Ría de Muros Noia. Considerámonos moi humildes. Un poquinho estamos nesta xornada de historicidade. Entendemos que para completar todos estes traballos que se están a facer de historia, claro, estamos a falar do ano 1122, cando todo isto nace. Estamos a falar do ano 1993, cando o Xacobeo empeza a explosionar, que perdemos ese carro perdeuse no ano 93, quizáis por motivos políticos, quizáis por unha falta de interese económico. Onte estuvo Antón Pombo facendo unha exposición en Fisterra. Pódese ver claramente como o interese económico apretou de tal forma de que o Camiño de Fisterra está aí, punteiro, ademais. Nós no ano 93 quedámonos atrás, entón, anos máis tarde, por desgracia, empeza a nacer un interese económico, quizáis un interese político tamén. Neses intereses, pois, asociacións como pudo ser Noia Histórica ou a Asociación Turístico Comarcal da Ría de Muros e Noia empezaron a apretar un pouquiño no interese de un camiño na Ría de Muros e Noia, porque, os datos que presentan os historiadores son contundentes. Situación que nos encontramos, que a oficialización dun camiño é un traballo duro, constante, exixente, moitas cousas. O que si podo dicir é que desde que nace este interese económico, quizáis político, o que fai que, digamos, a día de hoxe se este loitando por unha oficialización é aportar. Aportar. Esa é a gran palabra e a clave para que isto prosiga. Neste caso, quero puntualizar e agradecer, por suposto, a Terra de Outes este evento relativo ao Camiño de Santiago. Isto é aportar, isto é darlle visión ao noso camiño, isto é unha reivindicación máis do noso camiño. Isto é historia igual, moderna, pero historia. É unha parte que nos falta, a historia importantísima, aí nace todo. Importantísimo, oficialización. Iso sería o colofón a todas as datos históricos que hoxe quedan máis que patentes que existen. Neste un poquinho resumo así, vou ser moi breve, non vos vou enredar, porque, penso que había que quedarse ca mensaxe de historicidade que se expuso hoxe, pero o que sí é certo é que dentro deste procedimento todo da oficialización de historia moderna, digamos, houve unhas ferramentas que houve que dotar, é dicir, un camiño non se oficializa sin unha asociación Amigos do Camiño. Unha oficialización dun camiño non se oficializa sin un seu destino. Unha oficialización dun camiño non se oficializa sin peregrinos. É dicir, estamos un pouquiño aportando todas esas cousas.
Dende a Asociación Amigos do Camiño, bueno, moitas veces parece que somos encargados de organizar peregrinacións exclusivamente. Bueno, intentamos facelas. Somos unha asociación que nacemos no ano 2015, contamos con 25 socios, totalmente de balde, totalmente voluntarios. Isto é aportar, igualmente. Si, organizamos peregrinacións. Si, estamos nas xuntanzas que se fan a nivel político. Si, estamos nas xuntanzas que se fan a nivel de interés económico. Si, intentamos estar en todos os lados cos pouquiños medios que temos. Insisto, somos humildes, somos pequeniños, pero digamos que nos aportamos ese interese que hai por particulares, por xente que lle guste disfrutar do camiño, e xente que ten, como os obxectivos ten na asociación, que é oficialización do camiño. Ese é o obxectivo número 1 que temos dentro da asociación, oficialización do camiño. Evidentemente temos outras circunstancias de promoción ou de disfrute, digamos, mellor, máis ben disfrute, promoción deixemos o interese económico. Neses casos, nós levamos reivindicando, creo que os tempos modernos así o están exixindo, creo que non lo acaban de confirmar este COVID, que nadie o deseaba, eso era indeseable en todos os ámbitos, desencadenou un tema digital. Nós levamos nos últimos 2 anos unha idea que levamos pelexando por ela e que vamos a conseguir, porque somos bastante tozudos, non? Ternos, pura casta. Entonces, levamos intentando digitalizar o camiño. É unha cousa, claro, solapada toda esta historia que levamos falando, queremos que este camiño quede dunha forma clara e concisa, toda esta información, todos os trazados que poden existir, que nos levan a Santiago, que este digitalizado. Onte Antón Pombo díxonos que están gastando moitísimos recursos nesa índole. É dicir, eles saben que é fundamental digitalizar o camiño. Bueno, nós xa fai un tempo que levamos loitando por eso. Estamos nesa liña, así o estamos reivindicando constantemente. A nosa asociación reivindica a digitalización do camiño, coido que o vamos conseguir máis antes que máis despois, e penso que chegaremos a unha oficialización pouco a pouco coas administracións. É dicir, isto ahora mismo estamos no punto de que si hai peregrinos, eu non sei se sodes conscientes, pero si que hai peregrinos que veñen facer o camiño xa pola ría. A asociación avísalle de diferentes organismos, chama diferente xente que se entera cada unha asociación Amigos do Camiño, preguntando como pode facer para facer o Camiño de Santiago. Evidentemente, nós contamos, e insisto, en mayúsculas, un trazado provisional, algo que che leva a Santiago, hai que entendelo así, mentre non este oficializado, non hai trazado, iso hai que entendelo así, pero, bueno, chaman preguntando por onde ir a Santiago. Evidentemente, damos unha orientación, evidentemente, despois, cada un é libre de facelo por onde quere. Non reivindicamos ningún trazado por ningún sitio en concreto. Iso será a administración o que o determine. Chaman preguntando como podemos organizarnos, como podemos non organizarnos. Bueno, pois na asociación entendo que somos nativos, conocemos o territorio de punta a cabo, e, bueno, estamos aí un poquinho para dar ese apoio aos peregrinos que xa existen. Con todo isto, era completar un poquinho de información de todos estes traballos de historicidade impresionantes, evidentemente, non cabe dúbida. A Grafoso, Pedro, non me cansarei de agradecerlle a toda esta xente os traballos que fan demostrando que aquí existe un camiño. Esa é a base do que estamos loitando agora en todos os demais eventos que estamos a facer. Entonces, vou pechar rapidamente, dicirvos que somos Asociación de Amigos do Camiño, que estamos reivindicando o camiño, e a gran mensaxe sempre vai ser aportar. É dicir, falta pouco, hai que aportar, e hai que seguir aportando. Isto en pronto, máis antes que despois, como xa dixen, penso que estaremos aí. Estánse dando feitos constantemente que moitos, a hora deles, non podería ni mencionar, porque son tan recentes,
que non están nin consolidados, digamos, pero os agradecementos terían que expandirse a moitos máis entes. Entonces, para rematar, eu sinceramente quería aportar e agradecer a Asociación Auga de Mar, a Auga e Sal de Muros, aportando, Terra de Outes, aportando, Asociación Amigos do Camiño, aportando, Noia Histórica, aportando, Portos Apostoli, aportando, todas estas asociacións, Asociación Turístico Comarcal, aportando, Asociación de Empresarios de Portosín, aportando, concellos, Muros, Outes, Noia, Lousame, Portodosón, Brión, Rois, Ames e Santiago, está aportando todo o mundo. Entonces, simplemente decirvos que todo ese traballo de historicidade ahora mismo estáse loitando duramente para que se recoñezca unha oficialización do camiño. Si máis, un poquinho para que tuéramos unha visión global de onde nace no ano 1122, como xa dixo o Grafoso, e que estamos no ano 2020 nunha loita de oficialización. Un poquinho para ter unha visión global, nada máis. Moitas gracias a todos por asistir. Vos tamén aportades.